Atlético Oleiros, Artes, Aguiño e Puebla clasificados para os oitavos da Copa do Sar. Volantes de Baño, Montelouro e Outes avanzan tamén na Copa da Costa. O fútbol viviu a súa primeira fin de semana de competición do ano coa disputa dos 16avos de final das Copas Afeccionados do Sar e da Costa. Numerosos equipos da comarca buscaron a súa continuidade nas mesmas, obxectivo que logrou a maioría deles. O Atlético Oleiros tivo que suar, pero conseguiu darlle a volta ao tanto inicial do Recesende para anotarse un gran triunfo. A segunda parte dos ribeirenses foi de sobresaínte cara á portería rival e levouse a vitoria por 1-4 grazas aos tantos de Brais Calvelo, Juan Rodríguez e Julio Sanpedro por partida dobre. O seu rival en oitavos de final será o Racing San Lorenzo. O Artes tamén se clasificou grazas a un solitario tanto de Carlos Pérez. Os artistas, que contaron coa roupa dos afeccionados que subiron ao anexo da Fieiteira, amarraron un triunfo co gol que rompeu a igualdade no minuto 52 para deixar fora da competición o Cacheiras. Na seguinte ronda, o Artes medirase ao Calo. Na tasca sufriuse, pero o Xuventud Aguiño impúxose ao Atlético Fátima nos penaltis. Sobre o verde viuse un encontro igualado, aínda que os visitantes inauguraron o marcador. Xa na segunda metade os aguiñenses deronlle a volta ao mesmo co 2-1, vitoria que se escapou no 96 co empate do Fátima. Nos penaltis foron máis efectivos os ribeirenses que venceron por 4-2. Nos oitavos de final mediránse ao Dubra. O Puebla tampouco deu opcións ao Victoria e venceu por 0-3 grazas aos goles de Hugo Suárez e Eduardo Abejón. Os de Chofri veránse as caras co Praíña na seguinte ronda da Copa do Sar. O único equipo da Barbanza que quedou eliminado foi o Cures, que perdeu por 1-3 co Deixebre. Tamén se disputaron os 16avos da Copa da Costa. O Outes venceu por 1-2 ao Camelle nun encontro que os outienses dominaron durante a primeira metade. Sen embargo, os locais achegáronse no marcador no 75 e buscaron ata o final un empate que non chegou. O Montelouro tamén estará nos oitavos de final logo de gañar por un contundente 0-4 ao Baíñas. O Volantes de Baño tivo o máis complicado para pechar a súa clasificación, xa que o empate a uns no tempo regulamentario ante o Soneira mandou o encontro aos penaltis. Aí impuxeronse os muradáns por 6-5. A Esteirana, o Muros e o Dumbría non foron quen de superar os seus rivais, polo que se despediron desta 61 Copa da Costa.